nos parecía moi conveniente que este pleno monográfico fose dedicado, polo que se refire aos asuntos políticos de Marea, á lingua e cultura. É o pleno que coincide xusto antes da Semana das Letras Galegas. Nos creemos que non debe ser un día, debe ser todo o ano dedicado á dignificación da lingua e da cultura do noso país, pero queremos aproveitar precisamente o mes onde máis se fala, onde máis se trasladan os problemas que existen con relación tanto da normalización da lingua como da nosa cultura para poder levar ao Parlamento adiante. Por iso propoñeremos a modificación da Lei de Memoria Histórica para que seña trasladado ao Congreso dos Deputados no punto relativo ao Pazo de Meirás, a recuperación para o público de forma consorciada entre administracións públicas para que seña un verdadeiro centro de recuperación da memoria histórica. E por relación ao número de falantes da nosa lingua e a situación tanto no ensino como en xeral no conxunto da sociedade, a pregunta a Feijóo da semana que ven formularemosla nesta clave sobre a avaliación que fai o presidente da evolución do número de falantes da situación lingüística do noso país. Creemos que a situación é absolutamente dramática por moitos sectores, particularmente no sector educativo. Nos preocupan e moito a situación das institucións públicas da cultura de Galicia, as institucións públicas de carácter cultural como o Centro Galego de Arte Contemporánea, o Centro Coreográfico Galego, o Centro Dramático Galego. Despois de reunirnos os últimos meses con todos estes sectores e cos profesionais que traballan na cultura, chegamos á conclusión de que é necesario darlle unha volta completa desde o punto de vista público a finalidade que cumplen estas institucións, a cal é o papel que están cumplindo dentro da vertebración da nosa cultura e, sobre todo, a desatención que está sufrindo por parte das administracións. No ben entendido de que non se están protexendo adecuadamente o patrimonio cultural do noso país. O venres pasados, en ir máis lonxe, visitábamos a Ribeira Sacra reclamando para ela a súa declaración como patrimonio da humanidade, pero a situación patrimonial na que se atopan moitos dos seus bens é absolutamente mellorable, sen que a Xunta faga nada orientado a isto. Tamén contra diso. Pero non solamente o monográfico de lingua e cultura se restringe a nosa actualidade política con relación ao Parlamento, e así abordaremos tamén outras cuestións. Presentamos un paquete de 20 medidas para a promoción do emprego e a promoción do sector industrial, particularmente no ámbito da automoción. E para finalizar, porque é unha cuestión que tamén nos interesa na clave de defensa da dignidade das persoas e dos dereitos fundamentais, en relación á pobreza infantil, como saben, coñecemos recentemente os datos sobre risco de pobreza e exclusión social no noso país. Segundo o índice europeo, o AROPE, a taxa de pobreza e exclusión social da Unión Europea, aumentou en Galicia en todos os tramos de idade, ao contrario que a tendencia estatal, que se mantivo, incluso que se reduciu en moitos ámbitos. En Galicia este empeoramento se agravou especialmente co 37,8% na mocidade e o 27,6% nas nosas nenas e nenos. No primeiro caso supuxo un incremento da taxa de 3,9 puntos e no caso da pobreza infantil 7,3 puntos. Por eso nos parecía inaparzable levar este tema ao Parlamento de Galicia para saber, ademais, que pensaba facer o Goberno galego con relación a estes datos de pobreza infantil e como se avaliada.